Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información nesta xornada de venres, día 14 do mes de novembro. Estamos na radio e na televisión de Cerceda e imos a falarlles hoxe, pois, de cousas que xa se celebran hoxe, como é a segunda foliada de queixas. Poden seguila, oír esta tarde e noite a disfrutar dela. Mañán é a festa do motor de Cerceda e lembren que o Concello organiza unha viaxe ás luces de Vigo no mes de decembro. Tamén lles falaremos da renovación do DNI que se pode facer en Cerceda, de o ciclo Mestre Mateo. Hoxe é a última proxección que poden vostedes ver de un documental, Salvaxe, Salvaxe. Falaremos das recomendacións e da obriga que teñen que ter para a gripe aviaria, en este caso os galiñeiros. Falaremos da oficina de rexistro clave do Concello de Cerceda e do termalismo do Inserso. En canto aos deportes, repasamos o calendario deportivo da fin de semana dos nosos equipos e o tempo para mañán sigue sendo revolto, donde hai posibilidade de novo de nubes e precipitacións. Hoxe venres, día 14, ten lugar ou terá lugar a segunda foliada de queixas no campo da Festa da Abelleira en Queixas. Lembren que é a partir das 7 da tarde. Os que nos sigan no informativo da noite aínda están a tempo a chegarse ali e a disfrutar, porque haberá castañas e pinchos de balde para todos, con viño quente e música tradicional, a partir das 7. Pero tamén na música van a estar os larpeiros de Altamira, Sarillo de Ayazo, van a estar Folque Ruada da Silva, os Irmáns de Meirama, as pandereteiras de Encrobas, as pandereteiras de Xesteda e San Martiño de Cerceda. A partir das 10 da noite, hoxe haberá tamén foliada libre, haberá carpa para poder disfrutar de todos estes actos. Lembren, hoxe, venres, día 14, segunda foliada de queixas, a partir das 7 da tarde, no campo da Festa da Abelleira, e estarán ata ben entrada a madrugada. Mañán, sábado, é a Festa do Motor de Cerceda. Terceira edición da Festa do Motor de Cerceda, mañán sábado, día 15, no campo da Feira de Cerceda e nos seus arredores. Todo comenzará ás 10 da mañán ca exposición de coches de compraventa, clásicos ou de competición. A 1 da tarde, sesión vermú co dúo Primeira Fila para dar paso a un gran xantar ás 2:30 da tarde coa pulpera Luis Guerra, con empanada, pulpo, churrasco, bebida, postre, café e chupitos. Decir que logo, en este caso a partir das 5:30 da tarde aproximadamente, haberá concursos con premios para os coches máis antiguos, máis baixos, máis ruidoso ou máis lonxe, o que vende máis lonxe. A partir das 11 da noite, verbena con varios DJs. Haberá unha carpa climatizada para poder disfrutar de todos estes actos que organizan Rubén e Gema, unha nova edición, a terceira da Festa do Motor en Cerceda, que terá lugar mañán sábado. Onte abría o plazo para anotarse a viaxe ás luces de Vigo e foron moitísimas xa as persoas que se anotaron para ese día, luns 22 de decembro, viaxe ás luces de Vigo, luns 22 de decembro. O precio de 22 euros e incluye a viaxe en autocar que sairán ás 10:30 da mañán, incluye a visita á bodega Paco e Lola, incluye o xantar e incluye a visita pola ruta das luces de Nadal de Vigo. As inscripcións comenzaron onte e xa lles digo que foron moitísimas as persoas que xa se inscribiron. Poden seguir inscribíndose na terceira planta do Concello ou por internet na páxina web municipal. Máis temas, falamos agora de, en este caso, a renovación do DNI, porque se vostede está pendente de renovar o DNI, que sepa que pode facelo en Cerceda o mércores día 3 de decembro. Se pode renovar o DNI ou tamén, se o precisan, o pasaporte. Para coller cita teñen que facelo na Policía Municipal, na planta baixa do Concello. Aí daránlle cita e hora para renovar o DNI en Cerceda ou o pasaporte o mércores 3 de decembro.
Hoxe venres é o último día, a última proxección do ciclo Mestre Mateo. Todos os que queiran, a partir das 8 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda, hoxe poden ver o documental Salvaxe, Salvaxe, dentro do ciclo Mestre Mateo, que ao longo das últimas semanas emitiu ou proxectou 8 longometraxes que foron premiados nos premios do audiovisual galego, premios Mestre Mateo. Hoxe, lembren, ás 8 da tarde, no Auditorio Municipal de Cerceda, o documental Salvaxe, Salvaxe. Tamén lles falamos da gripe aviaria porque, como xa saben, máis de 27.000 galiñeiros domésticos de Galicia deben manter as súas aves baixo o teito a partir de o pasado luns. Decirlle que a medida afecta a 40 concellos galegos, entre eles Cerceda e tamén preto de nos Tordolla ou Ordes. O Concello de Cerceda informa desta comunicación recibida da Consellería de Medio Rural da Xunta de Galicia sobre a adopción de medidas preventivas fronte ao aumento do risco da influencia aviaria de alta patoxenicidade. O Concello de Cerceda está incluído na zona de especial risco xunto cos concellos de Ordes e de Tordolla debido ao incremento do risco pola presencia do virus. As principais medidas establecidas pola Consellería son a de prohibir a cría de aves de curral ao aire libre, salvo que se instalen sistemas que impidan o contacto con aves silvestres. Non se permite o uso de aves como reclamo en actividades cinexéticas, non se poderá empregar auga procedente de depósitos os que teñan acceso a aves silvestres, queda prohibida a presencia de aves de curral ou ornamentais en feiras, exposicións ou outros eventos. Estas medidas son de aplicación obrigatoria en todo tipo de explotacións avícolas. Máis temas, falamos de o rexistro clave, as oficinas de rexistro clave que o Concello de Cerceda ten. En este caso, se trata de a identificación clave precisa necesaria para poder relacionarse coas diferentes administracións de xeito telemático. Pois ben, esa identificación clave poden obtela no Concello de Cerceda sin ter que achegarse, por exemplo, a Coruña. Esta identificación clave se fai a través do Concello de Cerceda, a través dun empregado público que verifica a identidade mediante a presentación do DNI e un número de teléfono móvil donde chegará a mensaxe SMS de benvida ao sistema. Sistema clave que é un sistema que permite a identificación ante as administracións públicas para realizar trámites sen necesidade do certificado digital, por exemplo. E o Termalismo Social do Inserso abriu o plazo a pasada semana para poder anotarse. Programa de Termalismo Social do Inserso. Decirlle que é para o ano que ven, pero se alguén quere ir na primeira das quendas, que vai a ser dende o mes de febreiro ata agosto, ten de plazo ata o 4 do vindeiro mes de decembro para anotarse. Se queren ir na segunda quenda, que de setembro a decembro, teñen de prazo ata o 15 de maio. Decir que se queren ter máis información ou que lle axuden a tramitalo, poden facelo no Departamento de Servicios Sociais, que está na terceira planta da Casa do Concello, ou por teléfono marcando 981 68 60 68 pedindo cita ou achegándose ao Concello. Decir que as quendas teñen unha duración de 10 días en réximen de pensión completa. E tamén informarlles que os precios oscilan entre os 300 ou os 452 euros dependendo dos balnearios elexidos ou dos lugares. En concreto, ofrécense 85 balnearios espallados por toda España. Partidos da fin de semana, comenzamos a repasalos na primeira categoría Galicia, onde temos un interesante Tordolla-Queixas, un derbi entre dous concellos próximos limítrofes, Tordolla-Queixas. O partido é o domingo, ás 4:30 da tarde no campo Manuel Juncal de Gorgullos. Un Queixas que ven de vencer a domicilio, que está na parte alta da clasificación, pero que só separan 3 puntos co Tordolla, que está na parte media baixa, así que aínda hai moita igualdade. Tordolla-Queixas o domingo ás 4:30 no campo Manuel Juncal de Gorgullos. Na terceira categoría Galicia, o Atlético Cercedense, que cambiou a pasada semana ou cesou o adestrador Dani Calvete, se enfronta na casa ao Carral B. Atlético Cercedense Carral B, o partido é o domingo ás 12 do mediodía no campo do Roxo. Pola súa parte, o San Martiño xoga en Sobrado. Sobrado-San Martiño. O partido é o domingo ás 4:30 no campo do Sobrado dos Monxes.
E o Bizoño B é o rival do Rodís fora da casa. Bizoño B, Rodís. Xogan o domingo ás 12 do mediodía no campo do Pinar. No fútbol femenino, o Atlético Cercedense aplazou o seu encontro contra o Culleredo para o próximo 30 de novembro, mentras que os xuveniles xogan mañán sábado. Atlético Cercedense Xuvenil, Marte, mañán sábado ás 12 do mediodía no Roxo. Os cadetes tamén xogan mañán sábado, pero en Betanzos. Betanzos B, Atlético Cercedense Cadete, mañán sábado ás 6 da tarde no campo do Carregal. Os infantís xogan mañán sábado na casa. Atlético Cercedense Infantil Arteixo C, mañán sábado ás 10 da mañán no Roxo. Xogan fora da casa os alevíns A e B. O alevín A xoga en Cambre. Cambre B, alevín A, o domingo ás 10:30 en Cambre, mentras que en este caso o B xogaba xa na xornada de onte. Os benxamíns tamén xogan fora da casa. O equipo Benxamín A xoga en Paiosaco. Paiosaco, Benxamín A, o sábado, mañán, ás 10 da mañán no campo da Porta Santa. E tamén xoga mañán sábado o B en Betanzos. Betanzos B, Atlético Cercedense Benxamín B, mañán sábado, ás 12 do mediodía no campo do Carregal. Os máis pequenos xogan fora da casa tamén os prebenxamíns. Unión Campestre, Atlético Cercedense Prebenxamín, mañán sábado ás 12:15 en Montrobe. No fútbol de veteranos xogan os dous da segunda categoría de veteranos na casa. O Cerceda xoga na casa contra o Relámpago o domingo ás 11 da mañán en Orellán e o San Martiño xoga mañán sábado ás 4:15 no campo da Revolta contra o Barallobre, o San Martiño que é líder en solitario da categoría. En a segunda B de veteranos o Rodís xoga na casa. Rodís de veteranos nos Coruña o domingo ás 10 da mañán no campo do Roxo. Sorte a todos eles. Pois en canto tempo na xornada de mañán sábado, Galicia seguirá baixo a influencia das baixas presións situadas ao oeste da comunidade. Mañán teremos ceos anubrados con precipitacións máis probables e intensas na mitade sur e no oeste de Galicia. Co avance do día irán perdendo intensidade. Na mitade norte incluso se abrirán claros pola tarde. As temperaturas permanecerán sin cambios ou en este caso con lixeiros ascensos. Os ventos soprarán de compoñente sur, moderados en xeral, fortes no litoral atlántico. Co tempo rematamos hoxe informativo. Nada máis, gracias pola súa compañía. Mañán voltamos, o mellodito luns voltamos. Saúdos na radio onde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión Manuel Erís e na redacción que lles falou Manuel Ángel Villa. Moi boas tardes, adeus.